preguntaros algunha vez por todas as cousas que facemos un día calquera? Bote unha ollada porque se cadra algún de vostedes vese reflexado na tele. É raro que pase un só día sen que vayamos facer as nosas compras, sen que nos preocupemos polo que está por vir, sen que gocemos tranquilos da tranquilidade da nosa casa. Eu, Marta Doviro, teño a misión de sacalos de dúbidas. Saben por que facemos todas estas cousas? Escoiten a xente da rúa. Porque somos ben curiosos. Somos ben curiosos. Somos ben curiosos. É linda a curiosidade. Somos ben curiosos.